Ben, bon día a todos. Moitas gracias á organización por se ter acordado de mí. Bueno, a miña intervención, despois das intervencións brillantes que escoitei, pois, en fin, espero que sexa do voso interés. Fundamentalmente os eixos nos que eu... Vamos poñer eu como son profesora, pois, espero que sexa didáctica a miña exposición, ou polo menos procuro ese objetivo. Permítame. Non, isto. Está pasando. Sí, permítame. Vale. Ben, o territorio é unha realidade que nos identifica, bueno, pois, como estén escoitando agora, e compartimos tantas tesis e tantos plantexamentos que procurarei pasar rapidamente as imaxes, porque hai moitas cousas de común no que acabo de escoitar e no que eu fundamento a miña exposición. Pero digamos que hai dúas cousas que a mí me preocupan moito, que é, ben, o problema sabémolo, vémolo, máis ou menos vámolo identificando, pero como vamos solucionar? E ese quizás sexa o que este foro podería axudar a fornecer. É dicir, como podemos ter un territorio sostible, sustentable, como podemos ter un territorio amable, recuperar o noso territorio amable? Eu chámolle así porque o noso territorio é un territorio amable. Como podemos parar a desfeita, porque para min é unha desfeita difícil de parar. Entón eu penso que hai dous valores que non se están contabilizando suficientemente. O caro que nos sale o autoodio, carísimo, e o económicamente tan rentable que sería o autoprecio. E precisamente nese autoodio, nese desprecio do propio que se está a cultivar pola desculturalización do noso país, é donde nos quizá poderíamos actuar, pero sinalando, sobre todo, xogando coas mesmas cartas co que está xogando o capitalismo, e sinalando o caro que nos sai, o caro económicamente que nos está a sair. Ben, isto vámonos pasar por diante, porque todo o mundo sabe, é por entrar en tema, non? O territorio, pois, a paisaxe, as vías de comunicación, os núcleos habitados, serían elementos que poderían definir un territorio. Ben, pois, a orografía como medio físico, o clima, a vegetación, pero sobre todo en Galiza o que nos define é a humanización do noso territorio. Xa foi sinalado aquí os socalcos do Ribeiro, o Courel está hasta o cumio do monte, restos da nosa humanización. Por aquí pasou todo o mundo, estamos habitando este territorio desde hai miles e miles de anos, e polo tanto interferimos nel. Pero ademais, sobre todo, é que a nosa particular maneira de espallarnos polo territorio é a que lle deu forma a este país e a que lle deu forma a esa paisaxe que de natural, a verdade é que a nosa paisaxe de natural ten pouco xa, pero eu digo con todo orgullo, porque é polo que se conservou. E o perigo é que a mellor, podo dicir unha barbaridade como ecoloxista, é que volva a ser totalmente natural, porque se perdería gran parte da súa identidade. E o territorio está así porque foi traballado, porque non está así gratuitamente. Recibímolo porque foi moi traballado. E ben, por decirnos, é unha anécdota no mapa xeolóxico, onde temos postos os pés? Ben, non vou explicar o mapa xeolóxico de Galiza, porque ademais eu non son xeóloga, son bióloga, pero bueno, é un pouco por decir, ben, ten unhas unidades, ten unha estrutura, estamos pondo os pés nunha realidade, non? Ben, pois, en satélite vemos así. Eu, para min, Galiza non ten o medio galego e a Galiza, e culturalmente o que consideramos Galiza non ten por que coincidir cos límites que nos impuxeron a división en provincias do 1833. En fin, non ten por que, e para mí non coincide, pero bueno, nin ambientalmente, nin climatolóxicamente, nin xeolóxicamente falando. Está aí posto, ben, é simplemente por situarnos, non? Aí son catro exemplos. Eu son unha admiradora son admiradora de todo, da terra chá e todo, pero bueno, o Caurel particularmente a mí chámame moito, non? E desas imaxes, pois a de arriba se chama Val da Nogueira, xa o solo nome é o nome poético, aí temos o Taro Branco do Caurel, á dereita, e aí temos despois a magnífica Ézaro, que xa si se percibe que está alterado por esa tubería, non? Pero, bueno, á dereita temos o Monte Pindo, que tamén temos aí un exemplo, non?, de magnífico da nosa identidade. Ben, pero nós podemos escoller os usos que lle queremos dar ao noso territorio. E non é sin traballo, é que se poden escoller. E, por exemplo, trouxen aquí un exemplo heroico para mí, que é o caso de Quilmas. O caso de Quilmas é un exemplo, hai moitos exemplos en Galiza, o que pasa é que están soltos por aí polo territorio, pero o caso de Quilmas é un caso heroico. Aí está o Poviño, está aquí, Quilmas está ao lado, é do Concello de Carnota, está entre a Curra e Pindo. Bueno, está no Concello de Carnota. É un exemplo que me parece interesante porque tiñan unha piscifactoría que está aquí marcada e a pretensión sería a pretensión dos que pretenden facer un uso do territorio desde arriba e económicamente rendible a primeira vista, que depois non o é, porque eso é carísimo, que sale carísimo, pois sería extender esta piscifactoría hasta aquí. Non sei se se ve, non? Pois collería a praia de Corna Becerra, collería o Portiño, collería... En fin, de tal maneira que este poviño, que é un pobo exemplar, que é un pobo que merece a pena ser visitado, porque nin ten grúas, nin ten... En fin, é unha maravilla de poviño, pois este poviño quedaría metido entre a piscifactoría e a estrada. Como eles sabían por experiencia o que significa unha piscifactoría, porque a escoitan e a sufren, esta pequeniña que teñen aquí, pois claro, supuxeron o que sería a grande. E, polo tanto, esta xente que xa vivía moi ben, porque eran maioritariamente xubilados, e estaban bastante tranquilos nas súas casas, pois decidiron meterse nun follón. E decidiron unirse todos e xuntar, aí onde vai isto, e xuntar as agras, que son estas que están aquí, xuntaron 32 hectáreas, xuntáronas e constituíron, bueno, eles sabían, eso sería unha escolla, non? E temos un modelo de macropiscifactoría. Ben, pois se fixeron isto. É un exemplo. Teñen unha cooperativa de produción agroecolóxica e o nome é Raíña Lupa. E o nome é a Raíña Lupa. Desde logo, a súa vida é como quen sube unha pedra por riba dunha montaña, puxando todos os días. É duro, teñen moitos atrancos, pero bueno, van salindo, teñen xa 2 anos, constituírona, e agora están legalizando e van pa diante, con moito esforzo. Eso é un exemplo de que a xente pode escoller, é difícil, que non é fácil, pode escoller. De momento non se sabe aínda se a piscifactoría irá pa diante, pero vai ser difícil, porque agora non vai ter que ir sobre terrenos abandonados e silveiros. Agora a piscifactoría, se avanza, ten que ir sobre terrenos que teñen xa un valor 50.000 veces superior ao que tiñan antes, sobre unha empresa que dá, teóricamente, aos 15 cooperativistas 15 postos de traballo, que son os 15 cooperativistas. Por lo tanto, xa estuvemos subindo o valor da historia, aunque non sexa máis que por iso só. Bueno, contra iso, pois, o sea, todo o mundo que me está aquí escoitando sabe moito das loitas contra o plan acuícola, porque facían un uso do territorio que mal uso do territorio. Ben, temos este poviño do Caurel, un poviño folgoso. Bueno, pois é unha maneira ecolóxica de establecerse unha persoa un asentamento na montaña, porque hai o bosque, hai os prados, hai as casiñas no abado da montaña, protegidos do vento, orientados ao sur, en fin. Pero hai outros usos do territorio. Este é a rotura do territorio. Hai intereses para que isto vaya adiante. Hai intereses realmente políticos, económicos. Eu digo mal economía, porque isto é carísimo. Isto a sociedade sale carísimo. Entón, iso é o que é o mellor que tiñamos que empezar a enfrentar. Isto dice, vai que dá postos de traballo, vai que dá diñeiro. Que diñeiro? A que? Cuánto nos custa refacer iso? Cuánto nos custan os ríos sucios? Cuánto nos custa perder a pesca, perder a agricultura, perder o marisqueiro? Cuánto regalan a este país as persoas que viven no rural? Cuánto diñeiro lle están regalando e lle están dando? Entón, quizá, posiblemente, aquí hai xente que é moito máis asisada que a min e podía botar cálculos, non? E ao mellor neses cálculos podemos xogar a baralla tamén. Ben, outra barbaridade, Costa Nácara, remata un delirio e comeza un pesadelo, non? Ben, isto é feo, ademais, é que é feo, é antiestético. Cuánto nos gusta a falta de estética? Como estamos perdendo a estética? Isto que era antes e isto que é agora. Bueno, creo que en viaxe a Miño pode acordarse de como era aquel o monte verde, o único cachiño que tiña Miño, non? E como nos estamos vendendo por un plato de lentellas, como estamos vendendo a identidade, como non denunciamos todo iso, como non nos unimos denunciando esos sinvergonzas. É que a veces non sei como chamarles, porque realmente son sinvergonzas, son delincuentes, delincuentes encubertos. Ben, afoga as vilas, isto é Lugo, na zona, estas son as catro, isto é na zona norte de Lugo, onde unha carballeira foi sustituída por un Eroski. Pero cuánto CO2 está producindo ese Eroski á atmósfera e esa cementación? Cuánto oxígeno se deixou de producir? E cuánto auga se deixa de depurar? É dicir, todo eso ten valor, todo eso vale. Aquí, isto é en Lugo tamén, é outra barbaridade. A connivencia dos poderes, que son todos uns sinvergonzas, dos poderes públicos, é que o certo, porque aquí hai un edificio que está matando un gran valor que tiñamos en Lugo, que era o Parque Rosalía. É dicir, cuánto perdeu en valor ese parque? Que valoren agora iso, cuánto perdeu en valor. Por unha mísera licencia que os propios concelleiros, os propios alcaldes, os propios empregados encargáronse de avisar ao propietario porque lle caducaba a licencia. E agora o parque perde moito valor, é dicir, os habitantes de Lugo perden ese diñeiro. E cuánto perdimos? Bueno, iso non foi valorado, non? E non está sendo valorado. E en cambio os pobres da Asociación Parque Rosalía que durmen allí, que intentan bloquear os camións, están pasando as canutas e son, eu sempre digo, un feixiño de heróis tamén, que están ali facendo o que poden, non? Para defender o que é de todos. Ben, isto sería agora exemplos de desfeitas. Isto é Vilagarcía, era por lembrar as inundacións. Isto eran xunqueiras, pero claro, como é barato, urbanízase. Urbanízase. Ben, isto era a canle ridícula por donde sai o río para verter o mar. Pero logo, isto é o que pasou. E quen pagou isto? Canto costou? Canto costou recuperar ese terreno que aparentemente era barato e que se urbanizou sobre el? Canto nos costou a todos? Eu me nego a pagar iso, que o paguen os responsables. Isto é C. Bueno, isto xa... Ben, isto era precioso, calquera que o pense. Eu coñecía a Corcubión cando... Bueno, era bonito. Bueno, este é o progreso, según a xente, non? Sí, pero se gañaron terrenos ao mar, como o mar está aí, botámoslle terra igual que o alcalde da Coruña, o Paco Vázquez Peña, de botarlle terreno a Ría da Coruña, a Ensenada da Coruña. E aquí veña de botarlle terreno, como é gratuito, hasta incluso o Concello está construído sobre esta cementación. Sí, pero despois quen paga isto? Porque isto é o que aconteceu no 2007. Esta xente pide indemnizacións. Eu, sinceramente, como cidadana, digo pois que lle pague o alcalde, ou que lle pague o responsable do que fixo antes, porque lle teño que pagar eu. Estas son cousas que quizá pois debíamos de considerar. O perigo que representa unha utilización do territorio, como por exemplo isto a mí me parece escandaloso, que mirou entrar un barco en Ferrol, está vendo como, o sea, o insensato, a falta de sentido común que representa ter que meter un barco aproveitando a marea alta e non poderlo sacar hasta que volve subir, que queda ali embarrancado, cando aquello había unha riqueza natural que sí que podía ser aproveitada e que da que nos podíamos beneficiar todos. Bueno, xa non por decir, puxen aquí estes dous sinaliños porque, bueno, por algún motivo a primeira loita da Adega foi celulosa, bueno, é unha cuestión histórica, non? Como aquí hai xente tamén é de Adega, sabe o ben, non? Pero tamén, bueno, pois esta é outra das insensateces que existen no noso país. Unha ría tan bonita como é a de Pontevedra, cegada polas xunqueiras. Eu din clase no Instituto da Xunqueira, e cando subía a marea, subía a auga polos retretes, no, que estaban bueno, os retretes dos gimnasios, porque estaban os baixos. E, bueno, pois falta que veña unha desastre calquera que se leve todo eso nadando. Pero, bueno, a mellor acontece, porque a natureza reclama o seu lugar. Por exemplo, o aeroporto de Marín. Foron declarados ilegais os recheos polo Tribunal Superior de Justicia de Galiza. Ben, pois, haberá que desfacelo, porque se son declarados ilegais, haberá que cumplir a lei.